terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Manuel María era labrego. A súa obra non se podería entender sin a súa relación co agro e as súas vivencias na terra chá. Toda a miña xente de labregos foi, meu pai é labrego, labreguiña eu son. E como labrego, a súa obra ten continuas referencias a este universo. Os nosos bens máis preciados, a auga e a terra, están moi presentes na súa creación literaria. Eu son esta terra e esta auga, di. Así como innumerables mencións aos abeños de labranza, o arado, o carro, a sementeira, a terra arada e labrada só quere ser sementada. Tamén a súa produción literaria reflexa o seu compromiso coas loitas labregas, como na Cantiga das Engrobas, que ten sido un himno para varias xeracións e que é unha peza que a día de hoxe está totalmente vixente nun momento en que están a agromar proxectos moi destructivos para a nosa terra, de mans das compañías mineiras. Raposos capitalistas que non deixan un terrón, sementan todo de lixo por callada e polución. Nas nosas terras labregas, fértiles e feiticeiras, queren erguer celulosas que cheiran como esterqueiras. Queren encher a Galicia de industrias contaminantes e que o noso pobo siga a producir emigrantes. As terras son dos labregos, dende tempo inmemorial, mais agora sen razón, róuballas o capital. Para rematar esta pequena homenaxe á figura de Manuel María, gustaría de recitar o himno das comisións labregas, que é o que ele escribiu para a nosa organización. Unha fouce e unha estrela, os nosos símbolos son, a fouciña xusticieira e a estrela da redención. Os labregos de Galicia loitamos nas comisións para gobernarnos nós mesmos, sen amos nin cacicóns. Hai que sacudir o xugo da servidume servil, que nos pon o amo alleo e o poder caciquil. Os das comisións labregas loitamos para que Galicia sexa a patria sin miseria na que floreza a xusticia. Saúde e terra.